Boiro investirá os máis de 200.000 euros do POS en obras de pavimentado e gastos sociais extraordinarios. A Corporación de Boiro de Monteluz Verde o proxecto presentado polo Goberno local para o Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para o 2024. O Executivo contará con 802.815 euros que repartiu da forma máis coherente posible para atender as demandas veciñais. Tanto para obras e servizos, que concretamente son 691.533,98 e para o POS adicional de política social ou de servizos sociales son 111.281.000 euros, polo que dicía, máis de 800.000 euros. A verdade que no tema de obras e servizos o que intentamos facer é un reparto equitativo por todas as parroquias do concello. É verdade que non dá para todas, pero sí que o facemos de forma que se uns anos van unhas parroquias, para o outro ano van outras, e sobre todo o que se está invertindo en o tema do rural, non? O concello contará con dous bloques, o do 23 incluirá dúas obras. A renovación de servicios e pavimento na Rúa 52 de Cabo de Cruz, un proxecto que ascende a un importe de 148.843,26. Isto é a rúa que transcurre entre as Mangas e o lugar de Esteiro, donde os veciños non tiñan demandado xa de fai moito tempo a renovación do pavimento, pero nos imos a ir a máis en esta obra. Vamos a aproveitar tamén para dotalo de novas conexións de abastecemento. Outro dos proxectos que se engloba tamén en este primeiro bloque de Achega 23 é o denominado Renovación de Pavimentos en Núcleos Rurais, que ten un importe total de 153.206,10, onde intentamos, bueno, pues, corregir ou reparar aquelas deficiencias que nos parecen máis graves nos distintos puntos do concello. Como Saltiño, Cubeliños ou Boiro de Arriba. En o apartado da Achegas 2024 destinarase a obras e tamén a financiar gasto corrente. Renovación de pavimento e mellora da seguridade vial na subida da Costa de Espiñeira. O pavimento, sobre todo na súa parte máis alta, bueno, pues non está nas súas mellores condicións. Vamos a renovar todo hasta a zona máis urbana e vamos a dotar tamén de seguridade, porque tamén hai uns tramos que se coloca vionda nova e, bueno, unha demanda tamén que nos facían moitos dos usuarios que van por esa vía. Un importe de execución de 147.100,33 euros. E o resto da Achega 24 destinarase a gasto corrente ata un total de 379.484 euros. Tamén se inclúe unha obra para o plan complementario o acondicionamento do lavadoiro de Comoxo, que contará cun importe de 323.194 euros. A partida dedicada á parte social ascende a 111.281 euros, que se dividirán en diferentes liñas. Máis considerables son un pouco máis de 56.000 euros que serán para destinados a axudas directas a familias, para gastos de débedas, para gastos de alquiler, para gastos de luz, para gastos de alimentos, de transportes, especificamente as axudas de respiro, a de conciliación familiar. A maiores de 356.000 euros de gasto corrente en axudas directas, hai outro apartado de investimentos. Continuaremos comprando, como estes anos, axudas técnicas. Axudas técnicas son os elementos que contribúen a axudar as familias para o cuidado de persoas con discapacidade, para o cuidado dos maiores e de dependentes, ¿no? O Concello tamén destinará parte deste investimento social a elaborar unha radiografía da soidade dos maiores e de persoas con discapacidade para elaborar un itinerario especial de actuación.